Local. Televisión de Cerceda. Moi boas tardes, señoras e señores, estamos unha xornada máis na radio e na televisión municipal de Cerceda, ca información hoxe nesta xornada de martes día 4 do mes de xuño. Nos vamos a falarlles dos campamentos do verán, porque xa poden solicitar praza, os campamentos urbanos que organiza o Concello de Cerceda, pero tamén poden solicitar as axudas municipais para material escolar e libros de texto, para transporte escolar, tamén ten aberto plazo para poder solicitalas e recordamos yes tamén que nos foron os que no sorteo público accederon as eh, plazas para os campamentos deportivos da Diputación sigue aberto plazo para a actividade de verán saudable. Hoxe escoitaremos a concellera Catrina Queijo falándonos delo e tamén ese curso teórico de iniciación a castanicultura que haverá este fin de semana. Falaremos das xudas a natalidade que tamén teñen aberto plazo e da notificación das fogueiras do San Joan que dende de o sábado xa se poden solicitar. Recordamos o calendario festivo do Concello, as máis inmediatas, o San Antón en Cerceda e en Queixas, e da apertura do parque acuático, dos cursiños de natación, de doazón de sangue e do torneo de fútbol base do Concello de Cerceda. En canto tempo, pois as previsións para mañan son de tempo seco soleado, pero haberá neboas, especialmente canto máis cerca da costa, que fará que baixen as temperaturas, canto máis cerca tamén falamos da costa, é dicir, no oeste principalmente de Galicia, o resto seguirán teus despexados. O Concello de Cerceda organiza un campamento de verán para rapaces e rapazas, de, en este caso, de entre desde que están escolarizados, 3, 4 anos, ata os 14 anos. Se trata de que teñan actividades que facer ao longo da época estival e tamén conciliación das familias e esa alternativa de ocio. Vai dirigido, de como decíamos, a nenos e nenas escolarizados ata os 14 anos e terá lugar de lunes a vendres de 9 da mañán a 2 da tarde, dispoñando tamén de un horario ampliado que iría de 8 da mañán a 3 da tarde todos os dous horarios teñen incluído a merenda a media mañan, pero na no xornada ampliada terán almorzo xa a primeira hora da mañan. O campamento se vai a desenrolar na Polideportiva Municipal e no Centro Cívico, ainda que farán saídas ao Parque Acuático. Realizarán actividades como manualidades, actividades ao aire libre, deportes ou cociña. As inscripcións están abertas dende hoxe ata o lunes día da Zasete, teñen para inscribirse no rexistro do Concello na planta baixa da Casa Consistorial ou por sede electrónica. Se ofertan catro quendas, cada quenda é de 15 días cada unha. Unha primeira quenda iría do 25 deste mes de xuño ou oito xa do mes que ven de xullo. A segunda quenda do 9 de xullo ou 22 de xullo. A terceira quenda do 23 de xullo ou 6 de agosto e a última quenda do 7 de agosto ao 21 de agosto. O precio por quenda é de 50 euros e, no caso de que queiran o horario ampliado, sería de 70 euros que aí incluye tamén o almorzo. Para os irmáns que vayan na mesma quenda, o precio é de 30 euros. Lembrar que xa está aberto o plazo. Agora falamos de axudas porque esta semana se puxeron tamén a disposición dos que queran solicitalas as axudas municipais para libros de texto, para material escolar, para o vindir o curso 2024-2025, unhas axudas chamadas para a escolarización para o próximo curso, donde se subvencionan os gastos derivados da compra de libros de texto, de material escolar, de vestuario básico ou incluso material informático, se si en este caso pertece ao alumno a mochila digital. Se si queren solicitar estas axudas, pois lembren teñen que facelo no registro na planta baixa do Concello, poden consultar as bases para saber como teñen que facer e quen pode solicitalas. Esas bases destas de axudas están publicadas na página web do Concello de Cerceda, www.cerceda.org. Outras axudas tamén do Departamento de Benestar son as axudas para transporte escolar. Falamos dunhas axudas para que as persoas que cursen os seus estudios fora de Cerceda, bacharelato, formación profesional ou estudios universitarios. Para estas axudas, exactamente, teñen as bases publicadas na web municipal e poden solicitadas dende xa poden facelo directamente a través de o registro que está na planta Baixa do Concello ou na terceira planta da Casa do Concello poden atopar información nos servicios sociais. Poden chamar, si queren, por teléfono tamén o 981 68 60 68. Despois destas dúas axudas, tanto para transporte escolar como para material escolar, cambiamos de tema para falarlles dos campamentos deportivos da Diputación. Xa rematar ao plazo, esta pasada semana tivo lugar o sorteo das plazas porque había catro plazas que correspondían ao Concello de Cerceda e había oito solicitudes. Houve un sorteo público destas plazas para ir na terceira quenda, do 7 ou 12 de xullo, a Diputación da Coruña aínda que dende Concello pretenden acadar algunha praza máis por eso hai listaxe de espera o precio era de 85 euros e serán no campamento eh, no Instituto Rosalía Mera da Coruña Foron os afortunados os que estiveron os catro que teñen plaza son Teo Buceta, Lau Lara Fraga, Yanira Barral e Darío Rumbo quedan listaxe de esperas por este orden Martín Lamas, Martiño Díaz Antón Lafuente e José Andrés Bocija. Falamos agora do verán saudable, unha actividade para adultos que se leva a cabo dende os últimos dous anos no verán nas instalacións do Parque Acuático, Xardín Botánico e Paseo Fluvial. O verán saudable para maiores de 18 anos está enfocada para facer deporte de xeito lúdico e tamén saudable. É unha actividade que se vai a levar a cabo, como decimos, no xardín botánico, no, xar... no parque acuático e no paseo fluvial. O plazo de solicitude aínda está aberto. Hai que completar os grupos para que se poda facer. Hai un grupo de mañán que é de 11 da mañán a 12 da mañán e un de tarde que é de 8 a 9. Serán dende o 11 de xuño ata o 5 de setembro os martes e os xoves. Se fará xinase de mantenimento, estip, aquallín, yoga, andainas, cachibol, etc. O precio para os maiores de 65 anos é de 9 euros o mes, entre 18 e 65 anos, 13 euros o mes. Para inscribirse no Concello, no Registro, na planta baixa. Tuimos a escoitar precisamente a concelleira Catrina Queijo que falaba con nos na xornada de onte e insistía en que é unha actividade que xa se fixo nos últimos dous anos con moito éxito e satisfacción por parte dos participantes e que este ano pois aínda sigue aberto o plazo porque se pretende que haxa os dous grupos, que se anote máis xente para que haxa dous grupos e se poda disfrutar. Isto que nos decía a Concellera de Benestar. Este veranillo saudable é a continuación de, de poder gozar do, mm, do benestar tanto físico como eh, emocional eh, cun entorno no que o vamos a desarrollar, que é na, no parque acuático e no jardín botánico. É moi importante agora que terminan as actividades que tiñamos programadas durante o inverno, que era pois, a, en forma eh, mente e corpo, mai que se desarrollaba no vivero de empresas, e logo tamén o de en, en forma, corpo e mente, sí, que íbamos polas parroquias, eh no cal pois tiñamos 106 anotados mm, ao longo do concello. Co cal unha vez que eso termina do inverno, pois eu creo que sería moi interesante poderse anotar a estas que temos que é o veranillo saudable que vai a transcorrer desde o 11 de xuño ao 5 de setembro. Uh -huh. Eh sería os martes e os xoves e hai dúas quendas, unha de mañán que sería de 11 a 12 e a de tarde de 8 a 9 da tarde. Uh -huh. Para min creo que é unha programación moi interesante que para adultos, esta sería adultos, ademais. correcto, sería eh, a partir de 18 anos hasta que queiran hasta anotarse, que, claro. é dicir que se vexan preparados para realizar ese tipo de actividade. Eh, eu creo que é moi interesante ahora que terminamos eh, todas estas actividades poder seguir activos igualmente, pero xa o aire libre. Eh, para iso vamos a ter varios tipos de de actividades, como pode ser eh sinaxamento, step, yoga, andaina, cachibol, eh aquagym, que serían nas instalacións do aquapar. Eh, toda esta programación un pouco, polo que me contan, nesta terceira edición xente que xa estuvo na primeira na segunda, que o que fan moito é risoterapia co cal eu creo que exactamente. É un disfrute de risas entre compañeiras e tamén ao mesmo tempo pois facendo Socia, ejercicio socializando. Exactamente. E, tamén teñen a oportunidade porque están no acuapar para eles solos, é dicir, cando lles toca coallín tiranse incluso polos tobogáns. <laughs> Pero bueno, eso quero decir, cada un pois pode ir á actividade que queira según o día que sea, co cal incluso está como un poquiño a medida de cada persona. Está previsto que comece o día 11, como vostede dixo, sí. e eh, están a tempo aínda de anotarse porque os plazos estaban agora estes o días. Plazo Amplíase ter, un pouco quizá. O plazo terminaría hoxe, pero non de momento non non hai para facernos dous turnos. Si que hai anotados para os dous turnos, co cal eh eu invito a todos aquelas persoas que que queiran participar que xa lle digo, eh, hasta o momento, na primeira e na segunda edición, a xente quedou encantada polo feito de que, de que o pasaron. Pasaron no ben, a parte de facer deporte, que é o principal obxectivo objetivo a para a saúde. Entón, invito a que esta semana ampliamos un pouquinho o plazo para que poidan seguirse anotando e así poder levar a cabo a actividade. Tiñamos as verbas da Conceira nos do verán saudable. Están a tempo de anotarse esta actividade para adultos. Cambiando de tema, falamos de outra actividade, un curso teórico de iniciación a castanicultura. O Concello de Cerceda organiza unha xornada teórica co fin de dar a coñecer as formas de aproveitamento dos terreos que teñen plantacións de castañeiros. Será o 8 de xuño, é dicir, o vindeiro sábado, 8 de xuño, pola mañán de 9 a 2 no Auditorio Municipal de Cerceda. Colabora a Asociación Galega de Castañas e Soutos, a GACAS, impartida por estará impartida por Miguel Ángel Vázquez, que é da empresa Mata Viveros eh, Castanea Sativa de Cubillos de Dosil en León. A inscripción eh, poden facela no enlace que atoparán na página web do Concello, www.cerceda.org ou nas redes sociais. Tamén xa falamos de outras axudas, axudas a natalidade, porque o Concello de Cerceda volve a convocar as axudas de pago único por fillo nacido por adoción ou acollemento ao longo deste ano 2024. Unhas axudas as que poden acadar aqueles que sexan veciños de Cerceda poden ver as bases destas de axudas na web municipal www.cerceda.org e o prazo remataría para poder solicitálos esta abertosa e remataría o 30 de novembro. Xa hai veciños que notificaron as súas fogueiras do San Xoan, porque dende o pasado o sábado, día 1 de xuño, abriu o plazo para facer as comunicacións para a celebración do San Xoan, esas fogueiras que serían na noite do domingo 23, a luns día 24 deste mes de xuño, e poden solicitar estas comunicacións das cachelas ponendo un responsable, nome, apelidos, DNI, etc., e o lugar donde se vai a facer. Poden mandalo a través do correo electrónico, medio.natural.arroba.cerceda.es ou chamando por teléfono o teléfono do Concello de Medio Ambiente que é 8881 046776 ou achegándose en persoa a Oficina de Medio Ambiente, que está na terceira planta. O plazo remata o día 21 deste mes de xuño para comunicar as... Cachelas. O Concello tamén publicou un bando no que se dá unha serie de consellos e obrigas a facer para garantir a seguridade tanto dos que están facendo a fogueira e disfrutando delas como dos veciños do arredor. Pois pues das cachelas do San Xoán, que lembren son festas, que é eh, festivo no noso Concello, día festivo no noso Concello, o día de San Xoán, pois decirlle que hai máis festas antes, de os, antes do San Xoán, está o San Antonio. Imos a repasar as máis inmediatas. O San Antón, o San Antonio, en Cerceda, na parroquia de Cerceda, serán os próximos días 15 e daza 6 de xuño. A Comisión de Festas xa ten preparado o cartel donde comenzará o sábado día 15 con misa solemne. En a sesión Bermúa a cargo do dúo Reflejos. Tamén pola noite, hai unha gran verbena co grupo Bomba e disco Impacto co DJ Bermúdez. O día seguinte, o domingo, daza 6, hai sesión Bermú co dúo Dilema. Estas son as festas do San Antonio en Cerceda. E máis adiante, o fin de semana seguinte, son as festas en queixas. As festas de un día en queixas, o sábado 22 de xuño, a Comisión de Festas de Queixas, xa, me, xa ten todo preparado, incluso xa están abrindo o bochinche os domingos pola mañán, está aberto os domingos pola mañán, no campo da festa, e o vindeiro domingo, día 9 de xuño, pola mañán, dende as 12 ata as 2, están abertos para que a xente que queira poda tomar algo e xa contribuir, facer a súa contribución as festas encanto o programa o sábado 22 a unha misa solemne ás 2 da tarde sesión bermúco, o grupo Atenas e pola noite verbena a partir das 10 co dúo dilema e o grupo Atenas a ver a carpa para disfrutar de todo isto. Máis temas, pois agora falamos da apertura do parque acuático, porque de algún xeito comenza tamén o verán coa apertura do parque acuático, unha emblemática instalación de toda Galicia de momento único e no noroeste de España. Dende o Concello anunciaron que para o día 10 de xuño o lunes 10 de xuño abre xa o parque acuático vai estar aberto ata o 9 de setembro. Un parque acuático que manterá os mesmos precios das entradas que o ano pasado e que xa teñen entradas tamén na web disponibles para os que queiran conseguir e comprarlas aí. Cambiamos de tema. Falamos agora, eh, despois de falarles da apertura do parque acuático, pois de os cursiños de natación. Seguimos falando de outra instalación emblemática como é a piscina climatizada porque remataban este mes de maio os cursiños de natación. Agora abriu o plazo dende este lunes, dende onte, ad, de, sí, dende onte ata o 28 de xuño, este mes todo está aberto o plazo para inscribirse na plaza que lle foi concedida para o vindera curso para vender a xornada de para vender a temporada de natación 2024-2025. Que teñen que facer? Pois pues teñen que achegarse ao longo de todo este mes de xuño o rexistro na planta baixa do concello para facerse pues, facer xa o trámite definitivo de esa plaza para a próxima temporada. Poden facerlo, se si queren tamén por sede electrónica na web municipal. O rexistro está aberto de luns a venres de 9 a 2. En canto a piscina en sí, pois pues teñen un, vai a ter un horario de verán que agora concretamos. No es, durante este mes de xuño estará aberto de 9 da mañán a nove e media da noite, de xeito ininterrumpido, pero no mes de xullo, no mes que ven, abrirá só de mañán, de 9 a 2. En agosto estará pechado e xa en setembro o día 9 volverá a abrir con normalidade de novo de 9 da mañán a 9 e media da tarde. E se vostede quere doar sangue, quere ser solidario, pois que sepa que mira, na xornada deste xoves, día 6, pasado mañán, se pode doar sangue no campo da feira de Cerceda. Haberá un autocar de doación de sangue pola tarde. De 4 a 9 se pode doar sangue no campo da feira de Cerceda este xoves, 6 de xuño. Encantados deportes, Recordámolles que esta fin de semana que ven hai o torneo de fútbol base do Concello de Cerceda, un torneo xa tradicional porque van daza seis edicións, só so paradas cando foi a pandemia, e será o 8 de xuño, este sábado que ven, nos instalacións deportivas do Roxo, donde participarán o redor de 650 nenos e nenas de 40 equipos, nas categorías Prevenxamín, Benxamín e Alevín decimos esta edición do torneo de fútbol base organizado polo Concello de Cerceda en colaboración co Clube Atlético Cercedense e a Federación Galega de Fútbol. Unha cita pois eh, obrigada para disfrutar do fútbol máis eh, eh, realmente o fútbol máis inocente, por decir algún xeito, o auténtico fútbol que é destes nenos que queren eh, demostrar todo o que aprenden, todo o que é xogar en equipo e as súas virtudes tamén a nivel personal. Pois este torneo de fútbol base este sábado, durante toda a xornada, un bonito espectáculo deportivo. En canto tempo, pois para mañán mércores hai un cambio especialmente canto máis a, na costa galega. Isto quere decir que seguimos con tempo anticiclónico, pero hai unha pequena dana situada nas Azores que se irá chegando a Galicia inestabilizando a atmósfera. Por lo tanto, Teremos mañán névoas a primeiras horas en todas as comarcas do interior, pero que irán indo a menos. Pero, por outra parte, haberá nubosidade de tipo alto a partir do mediodía, donde crecerán nubes de desenvolvimento vertical, é dicir, con algún tipo de chobasco trebuento, pero eso máis ben nas zonas de montaña. Hai brete máis costeiras no litoral que fará que as temperaturas descendan canto máis cerca da costa e seguirán soplando ventos do nordés. Pois así rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos na televisión de Manuel Edís na redacción que enxes falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.